Así ten Susana a mesa desde que ten un programa para ela soliña. Vou me facer que ordene. A ver, contanos, Susana, que por aquí non nos contamos. Que é Arde o Sol? Un programa. Un programa? Uh-huh. E que nos presenta? Susana Rois, unha tal Susana Rois. E de que vai? Contanos. Vai de escoitar músicas, de contar historias de verán, nada, de entreternos un pouco facendo radio, que é xenial. A que hora é? Ás 12 do mediodía. Estou ordenando como quen que tal, eh? Sí, claro. Vou esconder aí algo así. Sí. Que máis? Ten aquí todo xiscado. Nada, contame outras cousas. A ver, entonces é un programa de verán? No, eso xa está dito. Xa está dito. Sí. No que faz entrevistas, sí, a persoas públicas galegas, sí, que che van contar historias de verán relacionadas sempre cunha música. Se sí, vannos contando eso, cales son as músicas dos seus veráns. É un programa dunha hora, de 12 a 5 da mañán a 1 da tarde. Sí. Así que, queridos ointes, aparte de suscribirvos ao nosa canle de YouTube, que vos recorda todos os días cando claro, fai un vídeo novo. Aquí abaixo, suscribidevos. Tedes que escoitar Arde o Sol, presentado por Susana Rois, un programa de verán. Temos a Susana pinchando música no Arde o Sol. Parecelle moi ben a Susana. Pero, si xa se estuvo partindo, mira, ahora, este momento, espera. Ahora. Aquí temos a Inés contando anécdotas sobre o cabelo. Bueno, hoxe queremos despedir o programa recordando que isto é un blog diario, un videoblog diario. Aí tedes o equipo do programa A Tarde, non de Arde o Sol. Iso, que hoxe parecía monográfico de Arde o Sol. Arde o Sol. Pero bueno, cedimos de aí uns minutiños a nosa compi, que era a compi da tarde, Susana Rois, que estreou o programa. Pero nada, agora nos aquí continuamos. Temos a Inés, virando un momentiño Maximino. Dios. En fin, que aquí estamos o resto do equipo. Que pasedes unha noite... Na que poidades dormir. Fresquiña. Non coma nos, que aquí en Santiago non se durme. E ata mañá, xa vos contaremos. Chao, chao. Ata mañá.